One foot in front of the other. Hoxe en Padexando pasaremos a tarde co padexeiro cangués Pablo Graña. Será que en Carlos Arévalo de respostar ao noso test? O plástico é un problema grave. Participamos nunha das recollidas xunto a xente do Nordés Kayak. Estaremos na sede do Club Tea de Mondariz, un dos referentes do slalom galego. Empecé a facer piragüismo gracias a un amigo, David Barreiro, que xa estaba en piragüismo desde bastante antes que eu. O meu amigo me dixo que estaba probando, que tamén levaba en piragüismo bastante tempo, que estaba probando a canoa, non sei que. Entonces aí eu empecé a... Bueno, me entrou o gusanillo e me metí. Ti estás acostumbrado toda a vida a entrenar unha distancia na que foches bo. Eu xa sabía que cando eu quedei campeón do mundo acaban de anulalo o ano anterior a distancia de 200 metros. Entonces eu creo que estes xogos vai a ser moi difícil, además é C1 1000 metros e C2 1000 metros. Se cambian esa distancia, en 4 anos sí que igual podes llegar a ser bo. É moi difícil tamén o cambio, non só o cambio físico que tens que facer para os entrenos, como psicolóxico. Pablo é un rapaz moi explosivo, estamos intentando con él adestrar sobre todo 1000 metros, que a día de hoxe probas olímpicas en canoa nos Xogos Olímpicos. Cóstalle, lógicamente, pois os adestramentos largos, máis aeróbicos, pois fanselle máis pesados, pero bueno, xa mellorou bastante nas últimas tempadas. Xa foi finalista este ano a nivel nacional en 1000 metros, o sea que eu creo que vai por bo camiño. Penso que o deporte de élite que era moi complicado. Ao fin e ao cabo, un juvenil, tú estás cos mellores, pero de 2 anos. Pois te xuntas con todos esos mellores de 2 anos nunha categoría que é a máis grande, a máis difícil. Entonces, eu xa sabía que iba a ser moi complicado e que había que traballar duro para conseguir méritos. Un salto psicológico que tienes aí, porque igual, si tú estás acostumbrado a ganar y de repente empiezas a perder y tal, muchos igual se le cruza un cable. Pois non teño ningún canoísta que me fixo especialmente ilusión competir. Igual un pouco todos, principalmente de España, todos os que están agora entrenando en Sevilla, pois sempre me fixo ilusión competir con eles, con meus amigos, cos que comparto entrenamento. Ao final, o que teña, se estáis igualados genéticamente ou física ou técnica, o que sea, e o máis forte mental é o que vai ganar. Ou o que plantee mellor a regata. Ao final, ti tens que centrarte na túa regata e non te ten que importar o que hagan os demais. Pablo non era dos deportistas que destacaban nas categorías inferiores. A súa progresión foi ano a ano, desde que accedeu á modalidade de canoa, e todos os anos iba mellorando, incluso non entrou no centro de tecnificación a idade que se suele escoller, foi o ano seguinte e sempre evolucionando, cada ano máis, e a día de hoxe ainda sigue evolucionando, sobre todo
No tema da resistencia, cada ano está mellorando máis, a velocidade xa ten, pero o tema de evolución de resistencia cada ano está indo a mellor, está entre os mellores do nivel nacional. Just to please. Meus entrenadores, ao final son os que te levan polo camiño, son cos que disfrutas. Traballamos durante todo o ano, me dedico o que tengo que facer, eu sei, saímos a darlo todo. E tamén os amigos cos que estás, se igual non tiña meus amigos aí entrenando todos os días, quen sabe, igual non estaría ahora en piragüismo. Esta temporada a verdade é que me vai bastante ben. No 1000, que era o obxectivo principal, mellorei bastante respecto ao ano pasado. Nos 200 quedei terceiro no Campeonato de España, un bo resultado. Agora, os próximos obxectivos serían o Campeonato de Europa, o Campeonato do Mundo. Amarelo. Betanzos. Caribe. Gladiator. Extremo duro. A fuego. Montaña. Saúl Craviota. Tiro al plato. Tiro olímpico. Un libro, el último que leí, Tercio. Infantería española. Sons of Anarchy. Tortilla. Instagram. La cara sonriente, la de... Así que... no sé cómo se dice. ¿Qué poder querría? Uf, es muy complicada. Parece que no, pero... Ah, la de... ya sé cuál. Es la de Iron Man, ser rico. Hoxe estamos aquí na illa de San Martiño a limpar a praia de moito lixo que foi se acumulando ao longo dos anos. Nós somos amantes da natureza, levamos anos facendo actividades por esta zona e por outras de Galicia, limpando, porque somos conscientes do privilexio que temos de poder disfrutar deste paraíso. La iniciativa de hoy responde a los planes, los proyectos que la Federación Gallega de Piragüismo tiene junto con la Escuela de Gallá de Mar y de Acíes. Entonces, llevamos así como ya unos 10-11 años organizando limpiezas selectivas
y empezamos utilizando los kayaks. ¿Por qué? Pues porque con los kayaks podíamos acceder a lugares de la costa que de outra maneira hubiese sido moi complicado. Chegamos aos cantís onde está enseada de Cancela, nos repartimos en grupos e adicámonos a recoller. Básicamente había moitísimas cordas que estaban enredadas nas pedras do mar, e fomos cortando estas cordas, collendo restos de boia, moita botella plástica que chegou flotando hasta as rocas, e tamén había moitísimos restos de vidros. Todo foi acumulado en bolsas de 1 metro cúbico e conseguimos encher aproximadamente 9-10 bolsas de lixo. El volumen de residuos que se recoge actualmente es mucho mayor que lo que hacíamos antes, ¿no? Antes podíamos coger 2-3 metros cúbicos y ahora, pues desafortunadamente, se coge mucho más. Con esta iniciativa lo que queremos es invitar a todos aquellos colectivos y por parte de la Federación a implicar a más clubes a que hagan en su lámina de agua, bien sea fluvial, bien sea en costa, ¿no? A tomar iniciativas de este tipo y organizar medidas de extracción de basura y compromiso medioambiental. Bueno, o piragüismo é a nosa paixón, non? É o deporte que practicamos de fai moitos anos, é un deporte que combina varias cousas, unha o amor por a natureza, é un deporte completamente silencioso, por donde nos movemos, que son albufeiras, ríos, mesmo no mar, donde pasamos por paisaxes incluso protegidos, donde hai nidificación de aves, pois o piragüismo permite ir en completo silencio e disfrutar da natureza e poder acceder a sitios que de outra maneira non se podería acceder. Creemos que o kayak é o medio perfecto para acceder a moitos sitios, para poder limpar sin contaminar e sin interferir cos animais, coa fauna do entorno. Non facemos ruido, non contaminamos, cada vez que vimos as sillas levamos nos tambuchos sempre plásticos, bolsas de lixo, entón creemos que é un medio estupendo. Ademais usamos as rutas que facemos cando traemos amigos e xente e lles vamos explicando cousas da natureza, cousas do paisaxe, porque creemos que se respeta o que se coñece. Entón intentamos que tamén a través do kayak coñezan esta zona e así a respeten máis e inculcar hábitos de limpeza con cada ruta que se fai. El grupo que formamos hoy de voluntarios son 23 personas. Es un grupo reducido porque el campo de actuación no permite que podamos venir más gente, incluso el acceso a las zonas es complicado. Creo que temos a responsabilidade de contribuir a deixar as cousas como estaban antes, a melloralas, se se pode. Algún de nós que participan en algunha limpeza de playas, de cantís, de montes, recollendo, aínda que parece un graiño pequeno, pois un en un lado, outro en outro, pois fan moito. A población mundial está empezando a coller conciencia en por en valor o problema grande do plástico. La Federación Gallega de Piragüismo tiene una vertiente de actuación que le quiere dar cada vez una mayor importancia, que es precisamente la implicación de los clubes con su entorno. Y en ese sentido, esta es una actividad más. Es decir, haremos más jornadas de retirada de residuos, pero también se harán más jornadas de concienciación medioambiental
en outras programaciones que están en desarrollo. Bueno, a sensación que o que merchamos é a do traballo ben feito, non? A sensación de haber pasado un día na que cada un de nós fixo algo pola natureza, pasamos un día de convivencia, fixemos deporte, bueno, foi unha experiencia fantástica que eu animo a todos os que nos vexan a que no ámbito de influencia onde les viven poidan crear e disfrutar destas actividades que mezclan pois tantas paixóns. Todas estas acciones son posibles en gran parte o de una manera determinante por el apoyo de empresas e instituciones. En ese sentido, Botamavi, Navia, el Puerto de Vigo, el Parque Nacional, la Federación nos da un respaldo en la acción y en lo que es, pues, por ejemplo, todo el tema que conlleva la recogida y la selección de los residuos que sacamos aquí. O noso clube, que cumpliu 40 anos o ano pasado, inicialmente empezou con piragüismo a augas tranquilas, con pista. Adicouse a pista uns 25 anos e despois coa introducción das augas bravas en Galicia, da man de Manuel Freiría, que é precisamente o presidente actual do clube, pois foi cando empezamos a transición cara ao slalom. As características do río foron o que nos inclinou a facer o slalom, porque temos auga movida, augas bravas durante casi todo o ano. As augas tranquilas tiñan moita potencia, pero cando empezamos co slalom ninguén sabía casi nada do tema, pero entre todos os clubes, axudándonos uns aos outros, pouco a pouco fomos aprendendo dos de fora tamén. As instalacións que temos no TEA están aquí en Mondariz Balneario. Temos un galpón no que agardamos as piraguas, xunto con os vestuarios e un ximnasio. Temos a sorte de que están ao carón do río, entón podemos entrenar na auga no ximnasio á vez. O clube está formado por aproximadamente uns 30 a 40 deportistas. Somos 2 técnicos, bueno, algún técnico máis que estamos formando. Gustaríanos moito que se falara do TEA como un clube de referencia tanto a nivel galego como nacional, pero para nós sempre foi aínda máis importante que eso o feito de que o clube sexa un lugar no que vimos máis a formar persoas que a formar deportistas, de que sexamos coñecidos por ter grandes deportistas, pero sobre todo grandes persoas. Actualmente sí que as federacións, tanto a española como a galega, teñen máis cuidados co slalom, pero, bueno, como todo, sempre axudaría que miraran un pouco máis por nós. Galicia está subindo moito o nivel últimamente en slalom. Notas en que cada vez temos máis deportistas competindo en competicións internacionais e acadando bons resultados. Formar parte dos podiums a nivel de clubes en competicións estatais, esperamos que se poda volver a repetir a fazaña. Bueno, esta temporada sí que notamos certa baixada no número de licencias. Algúns dos deportistas que tiñamos competindo a máis nivel marcharon a centros de tecnificación, así que o clube quedou un pouco máis baleiro do habitual
pero bueno, contamos con que este verán recuperemos o impulso que tiñamos anteriormente. Este ano xa temos acadado os bons resultados, vimos de gañar o Campeonato Galego de Slalom. Na categoría de kayak masculino temos remando moi ben últimamente a Mario Otero, a Cándido Acuña, a Pablo Vázquez. Na categoría de masculino está tamén remando moi ben Andrés Alonso. E na banda femenina temos unha kayakista da categoría cadete, Rosana Bernárdez, que tamén está remando moi ben. Esperamos que todos eles podan loitar nun futuro por chegar ás Olimpiadas. Bueno, a nivel senior temos a Sara Bugarín, que tamén está competindo moi forte. Tamén estou eu, que a ver se consigo meterme nas finais do Campeonato de España. O feito de que Mayalen acadara tanto o bronce en Londres como oro en Río de Xaneiro sí que se notou moito a nivel estatal, pero tamén a nivel galego notamos que o apoio cara ao slalom aumentou bastante. Sobre todo nestas datas, que está acabando o curso, empeza o verán, intentamos ir bastante aos institutos e aos colexios a dar a coñecer o slalom para que os rapaces empecen, pero sobre todo para nós o máis importante é que unha vez que empecen a remar, que o pasen ben, que entendan o bonito deste deporte e que se enamoren del. Moitas veces, cando chega o inverno, parece máis difícil achegarnos ao río para practicar slalom. Si nos abrigamos ben e nos metemos na auga, ao final non pasas casi frío ningún. De feito, xa tivemos algún caso de algunha deportista que tiña asma e mellorou moito gracias a practicar o deporte ao aire libre en inverno. Actualmente, a maior parte do slalom nacional concéntrase en La Seu d'Urgell, que é un pequeno pobo catalán que antes casi non tiña actividade ninguna, e dende que se instalou un canal de slalom ali polas Olimpiadas do 92, o pobo creceu un montón, todo o slalom está centrado ali, e pensamos que ter un campo aquí en Galicia podería facer que tanto o slalom galego como o slalom nacional crecera moito. Un canal de slalom aquí en Galicia sería un feito moi importante que sí que axudaría moito a mellora do slalom galego. Esperemos que podamos ter dentro de pouco por aquí. O noso soño sería volver a cadar algún podium a nivel nacional e incluso poder gañar algún campeonato de España por clubes.